Pero ti vas cumplir co teu traballo dende a cama? É que, bueno, que mellor para buscar o amor que... Bueno, aquí por ahora estamos a coñecer xente buscando amor. De feito, teño dúas candidades e teño unha pa hoxe. Así? Sí, vou... Vai vir ao programa? Hoxe? Temos a Merce. Pero empeza a sección agora, ou? Podémola ver? Bueno, va. Podémola ver, pero a sección guapa. empezamos despois. Mira, aí tedes a Merce, Sí? que é unha pontevedresa que ven a buscar o amor e, bueno, ao longo do programa iremos la coñecendo, iremos sabendo máis dela, así que homes de Galicia, neste caso homes, porque é o que busca, estad atentos porque hoxe aquí o mellor podes atopar o amor. E a mí agora, deixame que estou aquí moi presente. Vas botar a siesta? Bueno. Piquerías a cabeceira dende Ordes con amor, pero entenderás que isto como xogos de matrios, que isto é todo amor, esta rosca, pero tes máis amor ti aí, non? Sí. Non fales coa boca cheanda. A ver se gardades un cachiño. Mentres un se enchen o bandullo, nos enchemos los coratóns, porque en Ordes agora cada martes é 14 de febreiro. Que bonito, Que bonito te dije. Eu xa non sei que máis decir. Entre ti dicindo cosas bonitas e Juan comendo temos o programa feito. Bueno, chegou o momento de presentar a nosa protagonista de hoxe, a Merce, que veo aquí o programa a buscar o amor, unha pontevedresa. A mellor a súa cara xa lle resulta familiar, porque ela xa traballou nesta casa, verdad? Foi compañeira aquí, e ora, pois ven a buscar o amor, non, Merce? Pois sí, a ver se a televisión de Galicia e aquí o noso amor pois fai protagonismo do seu acelero e me busca o amor. É un cupido espectacular, Home, David, claro que sí. Para que saiban un poquinho na casa o que buscas. Imos falar un poquinho de cales son os teus gustos, preferencias, para que vayan tomando nota, por se hai candidatos. Bueno, pois ide tomando nota, quero unha cousa alta, elevada, Pero cunha característica especial que non posío eu. Que ten que ter ese home que Claro, ten que bailar, David. Ten que bailar. Claro, Somos se un non xa bailarín. tiña David, pero non baila. Non, hecho que hai. Parte non podo facer para min por sería trampa. Claro. Que se viñeu fago O propio cupido non pode trampear. Bueno, escupir Polo todo. pronto, que sexa alto, mozo, que lle bote ben unha peciña de baile lle dea a bachata, así que liñas abertas, se vostedes queren coñecer a Merce. A volta da publicidade ímola coñecer un poquinho máis, porque imos facer un pequeno concurso, non? Nos hotéis de coñecela, Efectivamente. para ver se aparece ese Fred Astaire das Rías Baixas ou de Salta. Bromarán corazóns e hoxe o amor vai triunfar sí ou sí no quen anda aí. Queren velo? Pois agarden que nuns minutiños estamos de volta. Corazón, corazón. Seguimos en directo na televisión de Galicia no quen anda aí 6:25 minutos da tarde. Que hora é esta, David? Pois só pode ser a hora do amor, esa hora que leva esperando toda Galicia toda a tarde. A ver. Sí, amigos e amigas, xa sabedes, se a hora do amor no quen anda aí, pois un día máis, isto vai agromar seguro, porque sabes que aquí agroma todo, agroman corazóns, agroma de todo. Temos a Merce, que ademais ela é unha muller que busca un home divertido, que baile. Ela é moi divertida, todo hai que dicilo. Ten como un alter ego que se podía chamar, que é a Morgan Galega, que ela fai, ¿no? En YouTube, creo que matas o teu gusanillo artístico e un pouco buscar entreter a xente, verdad? Sí, señor, mira como sabes. Está ben explicado, non? Expliquei Pois ben. sí. Está ben expliquei ben. Entonces, recordas un pouco, por torno dicindo, pero ten o que dicir, ti, Merce, que tense que ver que buscas nun home, basicamente. Ben, basicamente busco Que respire. eso. Que respire, que teña humor, moito humor, verdad? porque senón, Porque ti tens moito humor tamén, és unha persoa que... bueno, teño moito carácter, Teño moito carácter, que as cousiñas ben feitas ben parecen. Vai avisando, ela vai avisando navegando. Ela vai avisando que non é, como digo outro, todo o que se ve non é... Festa. Festa. Hai que tamén... É que iso é o malo, que a xente confunde. Pensa que como eres aberta, que eres así, bueno, afín así a moito tal, pois confunden as cousas e pensan que... Que non se enganen, que non se confíen, que aquí Merce é de armas tomar, así que non a enfaden, pero para coñecela mellor, igual Ten humor e poderíamos... ten carácter, non? Ten humor e carácter, que é unha mistura bastante explosiva. Digo que podías tirar ti como doutor do amor dese test que tes no que vas clasificando, non? Aí está. Tiño un test, de verdad, que estou encantado e teño que falar seriamente que a xente de redacción, se necesitades un abrazo, eu vou brotar, Porque, vamos, atención que a primeira da pregunta, Merce, non é fácil, Se te enamoras de alguén que ten parella, temos dúas opcións.
Opción 1, segues o teu corazón, o primeiro é o amor, eso sempre, ou opción 2, non todo vale no amor. Di que nos marca, así para ir coñecéndote un pouco a Merce. Pois eu marco a pauta de decir, Ela vai facer así, verdes como ten carácter, non lle vale ninguna. no, No? eu digo que se tes parella non andes a buscar algún Sí, mergullar nun... pero ti Merce, ti na tes, se de repente enamoraste a alguén que ten parella, que faz? Pois, Co amor non se pode ou hai certas cousas que... No, xa probei iso, non quero. Non queremos. Non quero. Con coñecemento A de ver. causa, a B. A ver, Marcamos no a B. todo. Aí temos xa unha O público pesquinha. está de acordo. O público aplaude, sí señor. Hai de todo. Veña, seguimos, Tiña por o seguimos. público, Ala. que é co que pregunte a verdad. Ora, segunda cuestión, moi importante, é o aniversario do día que coñeciches a tua parella. E el esquécese dese día. Ala. Opción 1, estás enfadada todo o día e non dir nada, con carácter. Ou, opción 2, falle un asallo e rides vos un pouco do acontecido, pois sabes que é un pouco de sal. Sabes que pasa? Que xa hai unha edade que xa pasou de todo. Entón, me botaría a reír, eu si tería un agasallo, non iba a estropear o día, iba a continuar, e faría, pois eso, sorprendelo eu a él, xa que él a mí non. Moi Sí, ben. señor, gústame Moi tamén, ben. gústame Me por aí. gustou Sí, esa señor. resposta moito. Non vale a pena amargarse, verdad? No, que va, van a fastidiar a mí o día. ¿viste? Última y definitiva, ¿eh? Última y definitiva. Casiña para Veña, aí cámara. vai. E ahora, opción 3. E aquí é onde vexo que os de redacción un abrazo. Que é importante nunha parella? Que é importante? A ver. Opción 1, o romanticismo e o cariño. Opción 2, o sexo e a paixón desenfreada. Uy. A ver. Uy, uy. Pregúnteme, aquí a Mercedes xa se pon un pouco nerviosa. Claro. Que marcamos? Que marcamos, Merce? Tic-tac, tic-tac. Importante, eh? Veña, Merce, con Pois decisión. importante é que Que- teñas dúas cousas, que non Como me ven da... que combinan entre sí, Marcamos, ¿para sabes, qué hay que separar? Un pouquinho de todo, ¿no? Samade, xa sabedes, temos a Merce aquí Sí, agardando, pois quedou eu creo bastante que- claro, eu creo ¿eh? que Como sí, ela, o que sí. busca líneas Que non abertas, haya ciúmes, que non haya que non haxa ciúmes, non queremos Nada. cousa tóxica Exacto. ninguna, Cero. de borrollo, e aquí está Merte agardando, e ya tenemos uns minutiños de programa Uy. para que agrobe o amor, pero agora Bueno, temos que repartir Ten que moito agrobar os billete. cartos. Pero si estamos ti máis eu aquí, a quen deixamos a cargo de todo iso? A ver se vai estar... A xente responsable, Raquel, a xente Veña. responsable, non como a ti que andas fuxindo dos teus deberes.